A Xunta e a Universidade de Santiago veñen de colaborar nun proxecto que tivo como finalidade a repoboación no Parque Natural do Complexo Dunar de Corrubedo e nas lagoas de Carregal e Vixán, coa especie ameazada Iberodes litoralis, tamén coñecida como envigueira das praias. Trátase dunha zona na que históricamente esta planta sempre estivo presente, aínda que o último rexistro que se tiña dela neste espazo natural databa do ano 2007, cando foran localizados pouco máis de 120 exemplares. O proceso de recuperación iniciouse o pasado ano e permitiu a recuperación desta especie. Afortunadamente este ano, desas 120 exemplares que se contabilizaron, se censaron en el 2007, este ano temos en torno a 360, é dicir que, bueno, creo que é un bo comenzo. Entón, o que esperamos é que este estudo tamén teña unha certa continuidade, ¿no? Porque agora o que hai que facer é un seguimento destos individuos, a ver que cantas sementes son capaces de deixar e cantas destas sementes son capaces de sermolar, ¿no? É unha planta que é bastante singular no sentido de que non é que se trate dun endemismo galego, isto é exclusiva do territorio de Galicia en todo o planeta, sino que é un endemismo coruñés. E entón realmente representa un segmento da biodiversidade, da variabilidade xenética que é a nosa responsabilidade. O sea, en ningún outro sitio podría digamos, conservarse. E nese sentido estamos moi satisfeitos, ¿no?, desta sinerxia entre os distintos departamentos, co Parque Natural de Corrubedo, coa Consellería, que parece que está dando uns frutos e que temos, digamos, unha perspectiva de un éxito que é bastante sentido no seu territorio, bastante pioneiro, digamos, unha abordaxe multidisciplinar e que aparte permita a reintegración da biodiversidade no seu territorio histórico. Durante unha visita á zona, a conselleira de Medio Ambiente Ángeles Vázquez sinalou que a floración dos exemplares da especie reintroducida supón un grande avance de cara á recuperación dunha especie que pode considerarse un dos elementos máis carismáticos da biodiversidade do sistema dunar deste parque. Estes traballos que ven merece a pena poñer en valor o tempo que temos que poñer en valor o coñecemento, a innovación, a investigación da universidade, que son os que máis o teñen, e despois, bueno, pois o resto da administración facernos eco de todo isto, colaborar para que pois os froitos dean o seu resultado. A acción levada a cabo foi cofinanciada cunha achega do Fondo Europeo de Desenvolvemento Regional, con máis de 17.000 euros. Grazas a ela conseguiuse a preservación desta especie vegetal, incluída no Catálogo Galego de Especies Ameazadas.